Si decides vivirla conmigo. Hostia, se escoita Bermud desde aquí, Manda carallo. Hola, moi boas a todos, benvidos de novo a esta cale, benvidos a un novo vídeo. Que tal estades? Aquí estamos nun novo resumo estival. Si non me salen mal las cuentas, este xa vai ser o cuarto resumo deste longo, duro e intenso verán que estamos tendo nesta parte norte de Galicia. Vamos a ir xa co vídeo, vamos a falar xa de moitas formacións que aínda non víramos durante esta temporada 2018. Vou intentar ser escueto, vale, el vídeo anterior non lo fui porque al final foi media hora, pero en este sí lo voy a intentar. Xa vos digo agora que nos vamos a parar un pouco máis nas orquestas que non viramos anteriormente e que nas orquestas que sí, ou formacións que viramos anteriormente, simplemente vou dar unha pincelada que me pareceu no momento no que a vin, na festa na que a vin, e ya está, porque es que si no, no damos salido. E vou super retrasado, porque ainda temos que falar das formacións que vimos o día 3, 4, 5, 6 e 7 de agosto. E estamos a día 18, previo de San Mamés. Así que, comeza a carreira xa, xa! Bueno, pues vamos a falar primeiro das formacións que vimos o día 3, o venres día 3, nas festas de Santo Estevo de Sedes. Hai unha luz aí no ordenador que me está poniendo todo nervioso. Bueno, pues fomos ver a Unión y Fuerza, trío Unión y Fuerza, que se sabedes que é un trío que arrasa na zona de Padrón, que arrasa na zona de Compostela, que arrasa na zona norte da provincia de Pontevedra e na zona sur da provincia da Coruña, que é un trío conformado por dous pais e un fillo. Ai, me equivoqué. Por un pai e os seus dous fillos. A saber, Moncho por un lado e Samuel e Baldo polo outro. Un trío que sobre todo destaca polo seu contacto co público, tanto encima do escenario como debaixo do escenario, tanto na súa actuación como nas horas previas e posteriores da súa actuación. Son xente espectacular. E despois, en canto ao repertorio, pois obviamente un trío típico trío destes de baile, ¿no? Famos un primeiro pase de baile, botan aí pois sus temas de billo, sus temas de valses, sus merengues, sus cumbias, sus cosas varias. E sobre todo é o que digo, o que máis destaco de Unión y Fuerza é un pouco como pasión, ¿no? E ademais creo que é o máis acertado porque este tipo de grupos é onde teñen que meter máis énfasis, ¿no? Que é contacto co público, conseguir que o público se enganche, non? Ao grupo e empecen a bailar, que iso é o máis importante. E nese aspecto Unión y Fuerza é un pouco igual que pasión, non teñen ningún tipo de problema porque son super carismáticos e a verdade é que o fan de maneira maravillosa. Bueno, no primeiro pase, como digo, un primeiro pase máis ben de baile. Incluso baixan abaixo, collen un contenedor e baixan abaixo a cantar co público, hacen aí un show tremendo e pois no segundo pase pois xa meten un pouco máis de caña. De feito, creo que no rango deste tipo de grupos, formacións, tríos e demais es el que máis caña mete, porque mete hasta aí el lo, todo isto pois lo meten aí. Segundo pase cañerísimo e, como digo, ese contacto co público directo, esa agresividade, entre comillas, pois axuda a que chegue moi fácil e de maneira moi efectiva co público, tanto co público veterano como co público mozo. Dende aquí tamén quero enviar un saludo moi grande aos tres, xa de paso tamén lle teño que enviar un saludo moi grande a Almudena e a Dani, componentes do dúo Salsa, que como xa sabedes conforma parte del grupo empresarial Espectáculos Dieguez. E nada, saludos desde aquí porque, como xa sabedes, saludos desde aquí porque facedes un traballo magnífico e sodes la caña de España, moi buenos. Esperemos vervos máis por esta zona e eu tentarei de todas as formas posíveis de que teñades polo menos un día na zona de Ferrol actuando. Dios, pongo el cuño. Ademais tamén teño que decir que tuveron certos problemitas porque, bueno, actuaban con Cubo e a festa fixeron no atrio da iglesia. O atrio da iglesia é un atrio bastante grande para o que normalmente son os atrios das iglesias. Que pasa? Que Cubo lleva dos trailers. O problema non é só o espacio que ocupan, sino as maniobras que teñen que facer para xuntar as dúas gabarras, porque xa sabedes que o trailer, o escenario de Cubo, pois van en dúas gabarras e las juntan e las suben. Como Super Hollywood antiguamente, pero sin chatarradas. Bueno, pois eso. Entonces tiveron que montar o escenario na pista, na carretera, que pasa xusto por diante do atrio. O problema é que pecharon completamente o paso para dentro do atrio, que era en principio onde tiña que actuar Unión y Fuerza. Así que Unión y Fuerza tuvose que conformar en actuar ali nunha esquiriña fora do atrio, na pista que pasa por diante do mesmo e xusto enfrente da iglesia, con lo cual quedou así como medio ladeado, como medio apartado. Tuveron varios problemas ali para montar e demais, e bueno, houve aí
Eu creo que houve unha descoordinación bastante importante ca comisión de festas, tamén supoño que o representante. Eu teño a miña opinión, xa o dixen cando eu falei das festas de Santa Mariña, creo que se ti és dunha comisión de festas, esta é a miña opinión, sin ser ofensivo ni nada disso. Pero se eres dunha comisión de festas, te ates a unha serie de obrigas. Non só a obriga de ir pedir, non só a obriga de contratar a orquestra, sino tamén a obriga de que ti estás nunha festa, ti estás facendo e organizando unha festa, a pesar de que o representante pues, tamén teña o seu peso e tamén teña a súa importancia a hora de vixilar as tarefas, non, de montaxe e demais, pero creo que a comisión ten que estar na zona presente. Non sei, eu vin un pouco de descoordinación. Pero bueno, creo que despois non quedou en nada, creo que despois todo se solucionou, a xente quedou contenta, as actuacións salieron adiante, e punto e se acabou, punto e pelota, aí se quedou el cuento. Vamos a falar agora de Grupo Cubo, ou Orquesta Cubo, ou Grupo Orquestal Cubo, ou Orquesta Grupal Cubo, ou Cubo a secas. Cubo con K, porque con C suena chatarrada, e se ve como un... con K mola máis. Unha agrupación que eu tiña moitas ganas de ver, a ver que carallo era Cubo, porque todo o mundo falaba de Cubo, o ano pasado Cubo pa aquí, Cubo pa lo, Cubo... Pues veña, vamos a ver a Cubo. Primeira e única fecha, creo que vai ter, polo menos este ano, nesta zona. Bueno, Grupo Cubo, parte musical top. Teñen musicazos, teñen a ver se me acordo de todos. Teñen a Toni, estuvo en Limón. Teñen a Cristian, que estuvo en Sintonía, creo que estuvo en Sintonía, ¿no? Teñen a André Moreira, que tamén estuvo en Sintonía. Teñen a Javier de batería, que tamén estuvo en Sintonía. Teñen a Pablo Somoza, que estuvo en Asia e en Olympus. E teñen tamén a Suso, creo que é Suso, que se chama baixista, que estuvo moitos anos en Costa Oeste. Grupo top a nivel musical, o sea, moi buenos, vale? Parte vocal, 6 vocalistas, pero xa sabedes que Toni, Pablo, toda esta xente se une, entonces ao final nos quedan como 8 vocalistas, pero bueno, fijos son 6, vale? 3 homes, 3 mulleres. Sobre todo moi boa a nivel técnico, vale? E quizás non son a xente que máis potencia de voz teña, pero teñen unha técnica vocal espectacular. Empastan as voces a nivel de coros, que eso é de lo mejorcito que pode haber en Galicia e fora de Galicia, o sea, teñen unha técnica, o sea, funciona moi ben o empaste de voces que fan. Na parte vocal e na parte musical, moi ben. Parte de repertorio. Bien. Primeiro pase, ahora 3/4 como prácticamente todas as formacións. Eu podo asegurar que non hai formación das que eu vin, ojito. Sempre falo eu do que eu vin. Non podo falar do que eu non vin, porque si, é complicado. Pero é a formación que ten o repertorio máis variado e amplo que eu vin na verbena, pero con moitísima diferencia. Porque che fan unha cantidad de estilos musicales no primeiro pase que aquillo non é ni normal. A saber, vos vou contar así un pouco por encima, José Luis Perales a cumbia, Cantinero de Cuba a cumbia. Botan un popurri de merengues, cara ao final do primeiro pase. Botan un popurri pop dos anos 80. Botan un popurri dos anos 80 tamén. Botan temas de Prince, de George Michael, o Aleluya de Cohen. Botan este tema espectacular que interpreta Antonio Barros e Toni, que de verdade es pa ponerte los pelos de punta, se non escoitade. Mundo de justicia de esperanza. Pero tamén, por exemplo, botan pues temas de actualidade. Botan bachatas, botan, por exemplo, Habana nunha especie de espectáculo así, medio espectáculo visual. Botan, por exemplo, temas de actualidade, Cintura, 1, 2, 3, creo que el Sin Pijama, el Anillo pa' Cuando, bueno, todos esos temas tamén de actualidade, tamén nos botan aí polo medio. Teñen 3 popurris de actualidade, los vanos alternando ao longo do primeiro pase. O sea que, como podedes ver, teñen unha cantidade de estilos musicales montados no primeiro pase que eu non llo vin a ningunha formación. A ningunha, O sea, ningunha formación che fai a cantidade de estilos tan diferentes no primeiro pase como a Cubo, por lo menos nas que eu vi. Claro, isto é un pouco un arma de doble filo, porque si é verdade que é algo positivo, porque chega a todos os públicos e a todos os públicos lle pode gustar, porque, joder, si faz tantos estilos, tens que chegar a... O sea, a gente vai gustar algo. Pero por outra parte, digo, está moi ben, pero millor dá a sensación de que en certos momentos o grupo non ten claro a que público chegar. E iso, pois, pode ser non tan positivo. Eu casi o miro máis polo lado outro, ¿no? Polo lado de faz un montón de estilos musicales e chegas a prácticamente todo o mundo. Pero si é verdade que a veces dá esa sensación de que non saben a que público objetivo buscar. Ou o millor non queren facer iso. É que iso tamén non hai que ter en conta, porque como digo moitas veces, hai que saber que pretensión
ten a formación que criticas, e o mellor Cubo quere chegar a todos eses públicos sin focalizarse exactamente en uno en concreto, e nese aspecto, pois a verdade, hai que recoñecer que si buscan ese objetivo, lo cumplen. En definitiva, un primeiro pase super variado, moi ben interpretado, eso hai que recoñecelo, e ademais con certos toques, con certas cousiñas a nivel de espectáculo, non? Sin abusar nada, cousas pinceladas por aí polo medio. Teñen moi boa posta en escena, as coreografías non son unha locura, pero están ben, todos van coordinados, quero dicir, é un grupo que para encaixar en algún sitio é moi complicado, porque ten cousas das orquestas máis mediáticas a nivel de espectáculo, a nivel de repertorio, pero non son como esas orquestas, pero tampouco son como orquestas de baile, e tampouco é un grupo estilo América ou estilo Asia. Non sei como catalogar a Cubo. Cubo é unha cousa rara no medio de todo. E oye, eso tamén está ben, que un pouco diferenciarse e facer algo completamente diferente á competencia, creo que é moi ben. Rematan Cubo por The Beatles, aí temos outro estilo diferente, e rematan con Imagine de John Lennon. O segundo pase empezan con The Show Must Go On, e o segundo pase ten o principal, o pretexto un pouco como o primeiro, non? Tentar chegar a todos os públicos cun montón de temas diferentes, porque aí botan, por exemplo, un popurrí de música dance, un popurrí de Bruno Mars, un popurrí de Lenny Kravitz, que é co que rematan o segundo pase, un popurrí de Bob Marley. E polo tanto, pois como vedes, tamén é moi variado e pode chegar a todos os públicos. Pero si é verdade que xa é un pase máis cañero, máis... obviamente, un segundo pase, é normal, como tiene que ser. Bueno, en definitiva, grupo Cubo moi ben a nivel musical, a nivel vocal, a nivel de repertorio, a mí non me disgusta, pero si é verdade que é como que... É o que dixen antes, é un pouco como que non queren buscar un público obxectivo moi limitado, ¿no? Sino que parece que queren chegar a todos. Moi boa base. Me parece increíble, sobre todo a nivel vocal, como digo, os coros e o control de voz. A nivel técnico, as voces me parecen impresionantes, a compenetración, e moi ben, a mí me gustou, pero si é verdade que obviamente se nota que é unha carreira de fondo. Levan un ano na verbena, e o ano pasado conta, pero daquela maneira, porque tuveron moitos problemas para salir, e, bueno, un montón de mala suerte. Para min, a primeira tempada de Cubo é esta, realmente. E, home, está moi ben. Para ser unha primeira tempada está moi ben. O único que lle podo achacar de maneira clara, que os popurris son demasiado largos. Po meu justo. Algús, non todos, pero algús sí. Bueno, isto foi o que vimos en Sedes o día 3. O día 4 fomos ás festas do Val, vale? Porque cadraron no mesmo fin de semana as festas de Santa María la Mayor, alias as Neves do Val, e por outra parte, Santo Estevo de Sedes. Vamos a falar xa das festas do Val, porque obviamente meu alias é Valexo e terei que ir a ver algo a festas do Val, non? Bueno, pois iso, pois fomos hasta ali. E ali vimos a Finisterre por un lado e a Costa Oeste polo outro. Vamos a empezar de Finisterre. Finisterre é unha orquesta que se creou este ano en xaneiro, saleu en xaneiro ao mercado. Unha orquesta que, eso sí, saleu en xaneiro, pero con fichajes aí topotentes, topoderosos. Temos unha orquesta que a nivel musical está moi ben. Aí para min temos un dos millores músicos que temos en Galicia, que é Julio Somoza, los teclados, director musical, arreglista, lo tiene todo el hombre. A nivel musical a orquesta suena ben, unha boa sección de ritmo, unha boa sección de metais. E depois temos unha dianteira de 5 componentes, unha dianteira das que me gustan a mí, dianteira aí compensadita, 4+1, 4 vocalistas masculinos, unha vocalista femenina. Gracias que a vocalista femenina vale por 5 ou por 6, e entonces compensa eses números da dianteira. A saber, na dianteira temos a Christopher, temos a Leo, temos a David e temos a Jaco, e na parte femenina temos a Laura Año. Espectacular dianteira, sobre todo en canto a agresividade, agora falarei un poquinho máis en profundidade, e tamén en canto a contacto co público, en especial Jaco, ou Jaco. Yo siempre llamé Jaco, desde que o conocí en Ciclón, y Laura Año. Bien, en tema de repertorio, quiero ir moi rápido porque si no tal. Primeiro pase, eles empezaron a festa, fixeron un primeiro pase de baile, botaron valses, botaron mexicanas, botaron cumbias, botaron algunha actualidade aí polo medio tamén feita cumbia, botaron tamén algunha actualidade así hecha aí a reggaetoneo, pero foi lo menos. E tamén botaron aí algunha cousa, como por exemplo algúns temas icónicos, como pode ser Dos hombres e un destino, Pega la vuelta, a cumbia tamén. Bueno, van variando así un pouco no primeiro pase. Como digo, un primeiro pase de baile. O contacto co público é un contacto moi activo, ¿no? Por decirlo algo máis. Que destacaría eu do primeiro pase? A mí me gustou moitísimo a versión de Me dueles de La quinta estación, a Vals de Laura Añón, e por outra parte a versión
arranxada de Licor Café de Julio Somoza, que suena a Dios y a su madre. Así que temos un primeiro pase de baile, donde meten pues, o baile máis clásico, donde o alternan con algún tema de actualidade feito a cumbia, donde tamén o alternan con algún tema clásico tamén feito a cumbia, e donde tamén meten algún tema actual con ritmo actual, con ritmo de reggaetón e por aí adiante. Tamén meten unha bachata que creo que es Hoy se bebe, e tamén me emborracharé, que canta Leo, e Deja Vu, creo que tamén. Rematan o primeiro pase con isto. Sí, en Finisterre non se corta un pelo, E ademais, sendo o primeiro pase da noite, ojito, E bueno, no segundo pase empezan cun merengue que teñen no disco, creo que sí, yo non tengo el disco, pero sé que lo lleváis. Despois botan o popurrí de Mi Primer Millón, que me encanta ese popurrí feito cumbia, porque me recorda moito ese tema de Mi Primer Millón a mis tiempos mozos. E ojo, porque despois llegan dos momentos que rompen esquemas. A mí por lo menos me rompeu o esquema. O primeiro momento, el de Antes muerta que sencilla, nunha versión medio merenguetón, reggaetón, cumbiatón, reggaetón raro. E despois un popurrí que creo que non dura nin 3 minutos, donde meten todas estas cancións moi icónicas, por outro lado, dentro do mundo da verbena galega. Dice que soy prostituto y loco, que yo a la que sea le cumplo su antojo. Mariano la murió, esa chica le gusta el polvorón. No estaba muerto, estaba de balón. No sé qué tienes tú, levántate la falda y enséñame el gato. Pois sí, aí polo medio deses dous momentos aí icónicos do segundo pase, que son bastante chamativos, botan temas de actualidade. Botan Dura, botan Lo Malo, botan... bueno, temas deses que están ahora modernitos. Incluso botan o tema este novo de Puedo ver en tu cuerpo la definición. Bueno, pues eso, botan esas cancións aí polo medio. E despois de botar toda esa parte del combo, antes muerta que sencilla e tal e cual, hai unha rotura temporal donde botan un popurrí de música dance, donde botan un popurrí de reggaetós clásicos, e ojo, porque a partir de aquí empieza lo fuerte de verdad, donde botan un popurrí de música pop española con Carolina, Son mis amigos, Física o Química e La madre de José, e despois dese popurrí botan para min o que é o mellor momento, xa casi non solo do segundo pase, sino prácticamente de toda a orquestra, que é o popurrí dos temas máis icónicos do Xabarín Club. E que guapos están, e que ben interpretados, e que ben o fan. Porque é o que digo sempre, cando vades facer temas deste estilo, que son, bueno, os temas de Xabarín Club, a meirande parte son de Reiros da Cruz, cando facedes eses temas, non é cantalos e... non, tedelo que facer como Finisterre ou como Panamá. Tedes que volvervos locos encima do escenario con eses temas, porque é como están concebidos eses temas. E que queredes que vos diga? A mí me encantou o popurrí de Xabarín Club, iba siendo hora ya de que unha orquesta galega fixera algo así, vale? Igual que o tema de facer popurris con Herdeiros da Cruz, que en galego tamén temos vos temas rock, e además creo que incluso máis cañeros que os temas en español, e está moi guapo el popurrí. Ademais, teño yo que agradecer a Orquesta Finisterre, porque cando estaban presentando o popurrí me fixeron unha dedicatoria especial, e non me lo esperaba, porque no, é verdade, de Finisterre non coñecía a ninguén, e me gustou moitísimo, sobre todo pola dedicatoria, polo que me dedicaron, porque, joder, mola un huevo. Así que gracias desde aquí, saludos moi grandes a todos os componentes da Orquesta Finisterre. E depois dese popurrí, pues botan Ahora voy a salir, un popurrí de Medina Zahara e Dolores, para rematar a súa actuación. Que despois non rematan realmente con Dolores, sino que rematan cunha canción de que canta Laura Ñón, que é espectacular. Xa vos digo que fin de festas como os fai Laura Ñón, creo que non hai orquesta en Galicia que faiga, excepto a orquesta onde esteña Laura Ñón. E, bueno, así rematan o segundo pase e a súa actuación Finisterre. En definitiva, a Orquesta Finisterre me gustou, me sorprendeu, para ser, nada, levar 7 meses en activo. Parece que é unha orquestra de 20 anos, moi compenetrados todos, e sobre todo unha orquesta que levanta a festa. O sea, non hai duda. Tes a Jaco, tes a Leo, tes a David, tes a Christopher e tes a Laura, que non hai festa que se resista. Ni la primera, o sea, é realmente impresionante. E el segundo pase de Finisterre, primeiro, é un segundo pase raro, pero ao mesmo tempo diferente, con lo cual mola, e segundo, super cañero para a xuventude. Así que Finisterre bastante ben e quedaron moi contentos, teño que dicir, nesta zona de aquí, porque ademais estuveron no Vale o día seguinte na capela. Quedaron bastante contentos, tanto nun lado como no outro, con Finisterre, e sobre todo sorprendidos, porque obviamente é unha orquesta nova e tal, e hai moita xente que podría dudar, pero realmente o traballo de Finisterre de xapo. Ai! En frente a Finisterre estaba a Orquestra Costa Oeste, unha orquesta que
para todos aqueles que vaiades pensando que Costa Oeste é a mesma Costa Oeste que era hasta o ano pasado, pois non penséis que é lo mismo, vale? Non ten absolutamente nada que ver. Bueno, unha orquestra que a nivel musical está ben, a mí non me pareceu que estuvera mal, de feito prácticamente a súa base musical é a mesma do ano pasado, o cal eso creo que está, joder, o ano pasado a orquesta sonaba ben. Unha dianteira bastante curiosa, con Juan Manuel, con Elier Chapel e un dueto feminino que tamén me chamou moitísimo a atención porque cantan bastante ben as dúas rapazas, Agustina por unha parte e Maite Rodríguez por outra parte. Ben, na parte musical, na parte vocal, eu non teño nada que reprochar porque creo que a orquesta sonaba ben ben, ou seja, non creo que quedaran para nada mal. Tema de repertorio. Bueno, o repertorio si é verdade que sufreu bastantes cambios respecto do ano pasado. Empezan con unha intro que é de Greatest Showman, parecido a de París de Noia. Bien, pues iso. Despois botan a canción de Celebration. Celebration song, come on. E despois botan pues, un popurrí de temas de actualidade do ano pasado, Súbeme la radio, Felices los Cuatro e tal e cual. E despois botan unha primeira parte do primeiro pase de baile clásico, onde botan cumbias, por exemplo as cumbias de Carmen, se me perdió la cadenita. Bueno, pues esas ainda siguen mantendo. Botan un tema de... botan un tema que lle chaman Procuro, que non sei se recordades que o levaba a París no ano 2010, creo recordar, non popurri de El amor es una magia. Bueno, pois a segunda canción era de Procuro que cantaba Cristian Malla. Bueno, pois a canta Costa Oeste nesa primeira parte, no seu primeiro pase. Botan bachata, Si tú eres mi hombre, un popurri de billos donde meten, pues, por exemplo, Amparito e tal e cual. Chiquita linda, botan Chiquita linda que va llena de flores e El vals de las mariposas. Vale, temos esa primeira parte do primeiro pase cun repertorio máis ben clásico e incluso podemos decir bastante estándar de baile clásico, vale? E depois a partir de aí sí é verdade que empezan a cambiar porque botan La bicicleta, que yo creo que la podían tirar al mar, pero bueno, con La isla del amor, Criminal, 1, 2, 3 sin pijama, botan o popurri de Suavemente Mix, el popurri del Elvis Crespo, el popurri que si vais al disco de Filadelfia do ano 2010 ou 11, non me acordo cal é, Esclavadito, vale? Despois falaremos de outra orquesta que tamén fai isto. Downtown, esa canción que non encuentro ni el tempo ni hostias. Tu canción, botan Tu canción así en plan tranquilo, en plan romántico, en plan guay. Mayores, No te voy a negar, otro popurrí, este me gustó bastante. El arrepentido, Robarte un beso, Cásate conmigo, Échame la culpa. Y después votan Juan Luis Guerra, obviamente, porque hay que votar Juan Luis Guerra y a poder ser las mismas canciones de siempre. Como yo te amo, Bailar pegados y rematan con Me niego, Lo malo, Corazón y 3AM. Por lo tanto, temos unha primeira parte do primeiro pase de música máis de baile tirando a baile clásico, cumbia de toda a vida, e despois temos unha segunda parte un pouco máis actual, alternando con algún tema icónico a cumbia e el popurrís de Juan Luis Guerra e de Elvis Crespo. Non está mal, tampouco é moi diferente do que suelen facer outras formacións deste nivel. Bueno, o segundo pase empeza ábreno con isto. Esta es la versión París, ¿vale? Pero bueno, bien vale. Y nada, despois botan aí algúns temas. O segundo pase teñen temas bastante diferentes, ou polo menos temas un pouco distintos respecto da súa competencia, vale? Tamén botan algún tema de actualidade do ano pasado, pero por exemplo botan temas, botan por exemplo un tema, un merengue arreguetonado, que non sei como se llama, pero eu puxenlle de lado a lado, que está bastante curioso. Botan tamén o último tema este del Enrique Iglesias, buenísimo, Nos fuimos lejos. Letraza impresionante como a todas esas cancións de Enrique Iglesias. Botan tamén el No soy yo, Habana, Cintura dura. Botan un popurrí de música dance. Botan, por exemplo, Para ti sería, Baila morena y Laura se fue. E despois van rematando o segundo pase con temas un pouco raros. Non botan moito rock, nin botan moito pop, xa vos digo agora. Ademais tuveron varios amagos de rematar a actuación. Primeiro intentaron acabar con Cúbreme, despois pedironlle outra e intentaron acabar con Besos en guerra, e depois xa dixeron, pues mira, vamos a tirar máis canciones. Botaron Enamorada da moda juvenil, Soldadito marinero e xa definitivamente remataron con Dolores. Que me pareceu Costa Oeste? Xa vos digo agora que Costa Oeste foi bastante criticada no Val. Eu creo que en parte de forma injusta. A ver, a orquesta non quedou tan mal, eu tampouco a vin tan mal, ni na parte musical ni na parte vocal. E o repertorio, como podedes estar vendo, tampouco é moi diferente do que normalmente se suele facer. O caso é que primeiro, o escenario era moi pequeno, se vían que estaban moi apretados, non había comodidade para traballar, eu penso, e iso tamén xa dá unha sensación de que a orquesta daquela maneira. E despois, houve dos detalles do que eu me fijei,
que quizáis eso tamén lastra un pouco a formación. Primeiro, son un pouco secos de cara ao contacto co público, e vindo dunha orquestra como Finisterre, que é unha orquestra tan carismática, pois a Costa Oeste costoulle moito encontrar o contacto co público. E despois, pequenos detalles como o vestiario e demais. Todos os músicos iban de negro, os cantantes iban de negro, non se cambiaron en todo o primeiro pase, non se cambiaron en todo o segundo pase. O segundo pase levaban outra roupa do primeiro, pero non cambiaron o segundo pase varias veces. É dicir, son pequenos detalles que ao final fan que a imaxe da orquesta pois non sexa a que moitos desexaran. Pero todas a nivel musical, a nivel vocal e a nivel de repertorio non vin tampouco un desastre monumental. Bueno, día 5 fomos tamén ás festas do Val. O que pasa é que solamente houve vermú larga que a Orquestra Compostela a 36 graditos, así, 100% de humedad, que gustazo, hacías así e ya sudabas. Fomos tomar o vermú ali, fomos ver a Compostela, como sempre este ano moi ben. Non vou falar máis, das formacións das que eu falei xa anteriormente non vou falar máis, porque senón o vídeo se me queda moi largo. E nada, moi ben, fixeron unha vermú moi ben, quedaron moi ben no Val. E de feito, creo que para o ano que ven, non digo nada, pero é posible que Compostela e algunha orquesta máis que veo este ano repitan ou que a comisión queira repetir con esas orquestas para o ano que ven. Así que eso é unha moi boa sinal, significa que o traballo que fixeron gustou e que quedaron moi ben. E obviamente Compostela na sesión vermú quedaron moi ben, pero de feito Compostela é un dos puntos fortes da Compostela, as vermús. Ainda que lle espese facelas, pero bueno, é lo que hai. Non, moi ben, a verdade é que moi ben. Se non fora pola calor e polo bochorno, unha sesión vermú maravillosa, ademais con bastante xente e bastante guai. Amar es tan lindo, si tú lo vivieras. ¡Vámonos! Enfrente de Finisterre estaba a Orquestra Costa Dorada. Enfrente que Costa...